Ben, pois si, hoxe se reúne a conferencia sectorial na que formamos parte todas as comunidades autónomas coa ministra Rego, unha conferencia que estaba convocada para o pasado luns e que se tivo que desconvocar por mor da apagón e, por suposto, que é unha conferencia sectorial a que Galicia vai acudir porque Galicia nunca deixa unha silla vacía e vamos a esta conferencia sectorial con espírito constructivo para pedirlle ao Goberno que volva pola vía do consenso, pola vía do diálogo e abandone dunha vez por todas pois a vía da imposición, porque hoxe nos van a dar a coñecer uns criterios de repartos que están feitos por Junts, que están feitos para beneficiar claramente a Cataluña e que están feitos, pois é un traxe a medida feito para un prófugo da xustiza como é o señor Puigdemont. Uns criterios nos que a Galicia nos corresponderían recibir 326 menores non acompañados, ventres a unha comunidade como pode ser Cataluña, tan só 26, ou cunha comunidade, un lugar como Melilla vai a recibir máis menores cunha comunidade como Cataluña. Polo tanto, nos desexamos e queremos seguir acollendo menores na medida das nosas posibilidades, pero o certo é que Galicia nestes momentos non dispón de prazas dispoñibles, non ten prazas dispoñibles para acoller a máis menores migrantes porque temos un 108% de sobreocupación. Polo tal, creemos que isto é un fracaso claro da política migratoria por parte do Goberno de España, porque se hoxe recibimos 326 menores migrantes, nos preguntamos cantos vamos a recibir a semana que ven, o mes que ven ou dentro duns meses.